O goberno da Deputación de Pontevedra levará ao xulgado o Partido Popular. A súa presidenta anunciou que tomará medidas contra as últimas declaracións do voceiro do PP, Ángel Moldes. Petición de conciliación na que lle imos exixir a través de un xuíz ao señor Moldes que rectifique as súas calumnias vertidas onte nunha rolda de prensa e que, ademais, esa rectificación a faga nunha rolda de prensa. Isto rematou. Acabáronse as calumnias. Carmela Silva refírese ás declaracións nas que Moldes acusaba o goberno provincial de arbitrariedade na concesión das axudas do plan de Porremse. O voceiro popular aseguraba que beneficiaran a concellos do PSOE e do BNG, deixando fora un proxecto do de Marín, a pesar de que, segundo defendía, contaba cun informe técnico favorable. Onte non é que mentira, que mente habitualmente o señor Moldes, sino que nos caluniou gravemente, acusándonos dun delito. E isto vai ir aos xulgados, e se acabou. E así cada calumnia. Hasta aquí temos chegado. Eu creo que é hora de poñer o Partido Popular no seu sitio. Silva exhibiu na rolda de prensa o informe asinado pola xefa do Servizo de Cooperación, no que, segundo asegurou, os técnicos provinciais concluíron excluir o proxecto de Marín por incompleto. Defendeu que o seu goberno basease en criterios obxectivos para repartir os fondos. Que eu lles dixen que estaba convencida, creo que foi alá por maio, un ano antes das próximas eleccións do 19, que o Partido Popular ía a poñer o ventilador para convertir a política nun estercoleiro e intentar así ver se podían obter algún rédito electoral. Non é a primeira vez que o fan. A presidenta provincial asegurou que esta estrategia do Partido Popular é a mesma que seguiu a formación para desprestixar o bipartito que gobernou a Xunta, con Emilio Pérez Touriño á fronte.